Agora son avós, pero tamén pasaron por iso. Pola época das ilusións e do acné. Quen tivera 20 anos. Estudiaron sobre todo en Compostela e convertiron as aulas en altofalantes da protesta. Homes de ferro e de fume. O Paraninfo era o seu lugar de encontro. Déronse en chamar Voces Ceibes e cantar en galego foi para eles algo moi serio. Outros houbo, sen embargo, que tiveron a mesma idea de cantar en galego, aínda que a súa intención fose tan distinta e tan lexítima como a de ser famosos, ascenderse máis nas listas de éxitos. Tren que me leva pola beira do miño, me leva polo meu camiño. Os seus camiños non haberían, sen embargo, de ser tan diverxentes. Entre o Paraninfo e a Stop List, aló polo 60, discorre a nosa historia. A rapeira galega Aid acaba de estrear novo traballo. O seu videoclip colgado na rede tivo máis de 20.000 visitas. O rap da galega segue batendo marcas, supera as 100.000 descargas. Máis de medio millón de visitas en YouTube, sendo a canción en galego que máis crece en número de visitas. Aínda que nestes momentos Aid é a raíña galega do YouTube, por suposto non foi a primeira en ter a idea de cantar en galego en plan serio. Son moitos os artistas que pensan que o rap é a música de cantautor do século XXI, por suposto salvando todas as distancias, desde o 68, cando non existía nin YouTube, nin redes sociais, nin sequera a Televisión de Galicia, ata os nosos días. Toda historia ten un principio e un final. De feito, esta historia empeza nos 60 en dúas cidades, en Santiago e en Ferrol. En Ferrol, por exemplo, naqueles anos, máis ben, había mariños, comerciantes, obreiros do metal. En Santiago, pois eran case todos médicos, ou curas, ou estudantes. De Ferrol era, por exemplo, Andrés do Barro, sí, o do tren, a pandeirada, Corpiño Xeitoso. De Ferrol, Vicente Araguas, e tamén estaba Juan Pardo, por exemplo. Que pasaba con Juan Pardo? Que se decía moito que había unha envexa, unha rivalidade, incluso unhas relacións bastante conflictivas. Había varios que eran fillos de militares de mariños e de militares de alta graduación de Ferrol. E deuselles por cantar en galego, a uns máis que a outros, non? Os ferrolanos que viñan a Santiago eran de xente semipudiente ou pudiente, clases medias ou medias altas incluso, que eran ou ben xente de negocios de Ferrol importantes ou xente da milicias. E formaban un corro, un grupo. Relacionábanse moito entre eles. E costaballe moito falar cos demais, como se eles mesmos sentíranse un pouco raros. Había unha diferencia entre a xente de Ferrol e o resto da xente, que nos entendíamos o que cantaban os Beatles. Os fillos de mariños tiñamos moito máis fácil ir a Inglaterra, porque marinos ingleses mandaban os fillos a Ferrol e marinos de Ferrol mandaban os fillos a Inglaterra a aprender inglés. Cando se inicia o movimento da nova canción galega, hai uns cantos ferroláns que, cando escoitan a Bob Dylan, saben o que están escoitando. Eran xente cantarina, eran xente que, a pesar de que viñan como viñan co galego tamén, debaixo do brazo. Bueno, moi boa xente, que vou dicir do Ferrol? Se facemos unha análise de quen é quen e quen se move por trás do escenario do que vai ser a nova canción, se vexa que hai unhas determinadas tendencias. Na miña maneira de ver, moi marcadas, tanto no caso de Araguas como no caso do Barro.
recoñézome nesa idea dos ferroláns e no meu caso dos de Neda. Eu, evidentemente, eu si recordo as miñas amizades, sobre todo en Santiago, eran relativas ao mundo ferrolán. Movíamos moito entre nós e con nós. Ferroláns, coruñeses, vigueses, estudiantes de aquí e dalá coincidirían nas facultades composteláns. Daquela, Santiago tiña a única universidade de Galicia e digamos que era unha cidade diferente a hoxe en día. Santiago era outro universo. Ir de Vigo a Santiago e viceversa nos anos 60, nos anos 50 tamén, era como ir a países distintos, diferentes. Como oía en Santiago cando empezaba a sair de casa a tomar viños era música. Nas tabernas cantábase. E tiñase a gala cantar. Era unha mistura entre a Casa de la Trolla e a Casa da Collona, absolutamente certo. Era unha cidade super rural, os xoves era día de feira e pasabas pola Praza do Obradoiro e cruzabaste coas vacas deixando correspondente munición en forma de bosta por ali. En Santiago non se podía estar durante 15 días seguidos, asfixiaba, senón había que vir a Vigo a forza para ver os barcos e ver a xente normal, escoitar o son das sereas, das sirenas das fábricas na madrugada, que hoxe non pitan. Aquela era impresionante. O burbumbio dos tranvías e os pitidos dos coches, porque os coches estaban pitando todo o tempo. No sitio que nos íamos xa cando éramos da cáscara amarga, como decían os do réxime, que era o 42 do Franco, había un club de cantadores maravilloso, non? De cancións galegas populares e tradicionais. En Santiago non se podía ir con ninguna rapaza a bailar, se levala a bailar, non había bailes nos anos 50. Depois empezou a haber pouquinho a pouco nos 60. En Vigo había bailes multitudinarios, había boates, había de todo. Pois Santiago era a terra máis ou menos de Lister, non? Entón había xente, moita xente, algunha xente que estuvo no frente con Enrique Lister. Entón, pois, viñan cantando aquelas cancións do Paso de Levo, do Quinto Regimento. Os de Santiago criámonos nese ambiente tamén, non? Porque eu, logo, cando fui coñecendo Galicia máis, dime de conta que isto non era igual en todas partes. Santiago era un lugar asfixiante. Só nos consolábamos que a presencia do campesinado que invadía a cidade todos os xoves. Para a gran felicidade de don Ramón Otero Pedrallo, que nos aconsellaba que os xoves fóramos a Santa Susana, faláramos cos paisanos, comeramos o pulpo e disfrutáramos desa invasión pacífica que había todos os xoves. Era o día da feira. Os nenos íbamos ver como se compraban os cabalos, ese era un dos entretenimentos meus preferidos, como se negociaban polos dentes, se abrían os dentes, tal. E ali é onde vimos como se iba creando a nova raza do cabalo galaico bretón, apto para a carne, na zona de Santiago. Na actualidade sería tanto menos impensable que a 2 pasos da catedral vacas e cabalos convivisen con intelectuais e estudiantes. Eu ia ali todas as quintas feiras, ia á feira a tomar o polvo ali iban os estudantes, ian ali, estaban ainda os vellos cos seus cartaces, explicando os crimes, esas historias. Chamaste Pepiño, eres de Lalín, e vai correndo que vas perder, e deixate de caralladas que vas perder o coche. Este era un dos chistes que máis se contaban porque era moi real. O rapaciño da boina que metía unha peseta, un real, non sei que era, unha destes casetos que había, para ver o futuro. E o futuro que estaba mirando mandaba un papelillo. Chamas de Pepiño, eres de Lalín, cousa moi probable, e a maioría daqueles, e vai correndo que vai ao autobús. Ramón Otero Pedrallo falaba moito desto, precisamente. Botaba moito de menos aquela cidade levítica na que os xoves vías todo ese escenario da gandeiría galega e o resto da semana, incluídos os xoves, vías o escenario
das sotanas negras. A verdade é que son imaxes que non deixan de sorprendernos. Moitos intelectuales galegos e de xente de prestixio eran partidarios de que siguera aí a feira. Non me gusta comentar nomes, pero lles parecía ben. E cando era cousa de levarse eso a outros sitios máis exactos, pois se opoñían. E tiñan gran impulso mediático de que eran xente de moito progreso. Eran aínda os tempos da longa noite de pedra, claro. Pero tamén tiña o seu encanto aquela cidade. Ti querías buscar un amigo e sabías onde localizalo a calquera hora. Pois esta había costado 30.000 pesetas. E esta había costado 100.000 daquela. Este son eu. Esta é a miña primeira foto que fixen. As miñas primeiras fotos. Mira o correo, os talleres do correo que hai no Tipies. O correo foi unha auténtica escuela para todos. Mira Franco con Quiroga, ves? Eu retratei a Franco moito, ademais. Pescando, teño fotos pescando, de todo tipo. Con Franco non era moi difícil o traballar, é máis difícil agora con certos persoeiros. Na Alameda, cando era a feira aí. Mira. E este tamén. Este é o retrato oficial que lle había feito a Quiroga Palacios. Ese era un gran personaje, era o que influía en Franco. Eu teño unha anécdota no aeroporto de Santiago que estaba Pepe Albite comigo, donde o cardenal lle dixo a Franco Majestá, hai que... Majestá non chamoulle... non recordo agora como lle chamou. Hai que ampliar el aeropuerto, porque pode venir el Papa. E Franco contestou, ¿y si no viene? Cardenal de Santiago, ¿y si viene? de su bendición a todos los gallegos. E terminou ampliando o aeropuerto. También han sido modernizados los de La Coruña y Vigo. Aqueles tempos eran preciosos. Santiago era típico que os estudantes fosen ao circo, sobre todo na última función, a montar follón. E púñanse a berrar desde unha banda do circo un grupo de estudantes plátanos, e na outra banda nécoras, en fin, armaban ali un follón que o circo interrompíase, e houve unha vez que foi a policía ali, e a policía cargou contra a xente, houve escapadas, pero non tiña ningunha trascendencia política. Aquelas noites festivas e desbocadas viñan a reafirmar o tópico dunha cidade habitada case exclusivamente por tunos e personaxes extraídos da popular novela A Casa da Troia. Éramos xente moi especial. Polo tanto, tiñamos unha posición moi crítica con eso do casatrollismo. É dicir, o casatrollismo para nosotros era a visión máis superflua, máis superficial, descomprometida, evasiva, alienada. Yo iba mucho con la tuna, no era universitario, pero era muy amigo. A mí me gustaba toda la juerga, me gustaba. Y los tunos iban de juerga, pues yo iba con ellos. Y me invitaban siempre cuando iban de viaje, si podía me iba con ellos a Portugal. Eu creo lembrar que chegamos casi a desprezar totalmente eso, é dicir, que nin liamos la Casa de la Troya, nin viamos a película as distintas versións que se fixeron. Yo entonces tomaba algo que ahora ya no tomo, que era gin cas, que era ginebra con cas de limón.
Luego desapareció el CAS, no sé qué pasó, y ya no volví a probarlo. E a xente, que é o meu caso, por exemplo, que éramos probablemente os afrancesados, que estuvemos moi atentos ao que significou todo o movimento do Nouveau Roman, a nova novela francesa, pero particularmente a canción francesa. A verdade que teño grandes nostalxias daquela cidade, daquela mezcla de gran bosco de pedra, como diría o poeta Salvador García Bodaño, e de cidade rural. Y ahí empezábamos, Diego Bernal, yo, gente de la Tuna. Luego íbamos a tomar unas tapas al 42, a tomar un pulpito, a tomar unas tapas, tal. Yo me acostaba tardísimo, yo a veces iba a trabajar a la hora en que empezaba, que eran las 6 de la mañana. Y a veces me acostaba a las 5 y siempre llegaba tarde. Cuando yo llamé a Radio Galicia, que era muy tarde porque fui de noche a preguntar por las pruebas, la que me abrió la puerta fue María Teresa Navaza. Pepe Domingo Castaño empeza a traballar en Radio Galicia, pois diría que casi un ano despois que a min. Entonces yo le dije, y es muy difícil ser locutor y tal. Y dice ella, no, bueno, hay que saber y tal. ¿Tú crees que me cogerán? Y dice, bueno, pues ven mañana y a ver, tal. Y mira por dónde, luego trabajé mucho con ella. E facíamos programas, Santiago Davila empeza a ser como locutor e hizo conmigo nun programa que eu facía para Diario de 2 horas, que era Horas Jóvenes para os universitarios sobre todo. En Santiago había unos locutores fantásticos, con unas voces prodigiosas, pero no improvisaba nadie. Claro, yo llegué allí, en vez de decir, hola, buenos días, transmite... Digo yo, hola, buenos días, transmite Radio Galicia, Santiago de Compostela, de la Sociedad Española de Radiodifusión. Claro, es una locura, eso no lo hacía nadie. Y al principio chocó un poco, pero la gente rápidamente me caló. Y la gente me siguió muy rápido. Era una ciudad maravillosa. Yo no puedo olvidar aquel Santiago, que todavía sigue conservando... Yo creo que no ha perdido demasiado Santiago. Nesa cidade plácida, nesa cidade cunca que en un momento dado, por exemplo, dixo Cunqueiro, aparece algo excepcional, aparece algo que remove un pouco esa cidade pétrea. Que é esta cousa? O concerto e a chegada do cantautor Raimon a Santiago de Compostela. Dos plens de nit buscan la llum, buscant la pau, buscant a Déu. No 67 veu Raimón a dar un recital aí na residencia de estudiantes. Bueno, cando veu Raimón armouse un lío. Raimón era un estandarte da revolta estudiantil. Ben, podíamos escoitar en directo e demais, poder corear como sempre as que máis me gustaban. Yo tengo un recuerdo vivo porque era algo impensable. Para empezar era un campo de fútbol, cosa que no era habitual. Después nada más llegar en aquel aeropuerto que teníais que ahora ya es otra cosa, el avión, y había unos policías, había unos estudiantes que no esperaban y un policía que nos seguía por todas partes. Y después me llevaron por aquí, por allá, y charlamos de muchas cosas. Empeza a relacionarse con todos os que andábamos naquela movida, e pasear con él por Santiago pois era un espectáculo, porque o conocía todo o mundo viña a abrazalo, todo o mundo viña a falar con él, todo o mundo viña a pedirle un autógrafo, cousa que non lle gustaba moito. Mientras íbamos por las calles de Santiago al hotel donde me hospedaron los estudiantes, pues allá había un señor y era un policía, y la gente estábamos todos así, tal igual, y cuando se van los chicos que me acompañaban, me llama y me dice, ¿podría firmar un autógrafo para mi hija? Son estas cosas que yo me quedé y dije, coño, ¿qué coño pasa aquí? No entendía nada. Mentres os composteláns andaban un tanto despistados, eran moitos os universitarios que sí coñecían o significado de Raimón. A cidade e a Universidade de Santiago eran mundos ben diferentes.
Con Raimon había que andar con cuidado, porque Raimon era un home conocido internacionalmente, é dicir, ti prohibes hoy un recital sin grandes razóns a Raimon, e ao día seguinte estaba a mellor na primeira plana de Le Monde, do Frankfurter Allgemeine Post, Allgemeine Zeitung, e na primeira página de New York Times. Entón había que andar con cuidado. No 66 canto en el Olimpia con una gran repercusión porque había cantado, o cantaba después, me parece que cantaba después Bob Dylan, estaba Baez por allá, se me englobó en este mundo de la Protest Song y todo eso, pues con la prensa francesa, los medios de difusión, televisión y tal, hablaron mucho de mí. Armouse un lío, quen presentaba? Si presentaban a parte que era do PC, e despois había tamén nacionalistas. Raimon viu aquel follón. Raimon era un home moi espabilado, que ainda hoxe que está moi ben. Viu aquel lío e dixo ao conde: mira, a min que me presente Manuel María, porque tiña un poema dedicado a Raimon. A visita de Raimon a Compostela non pasou desapercibida. De feito, houbo grupos de estudantes contestatarios que intentaron sacar partido dela. Lembro algo que foi un tanto desagradável, que foi a discusión que tivéramos con Raimon o día anterior, a tarde anterior ao concerto. Nós tivéramos a idea de facermos unhas bandeiriñas galegas con un pauciño, un papel, pintándolle a banda de azul, en fin, unha cousa totalmente artesanal que estivéramos preparando o día anterior. Pensábamos levar cada un bon feixe delas e despois ali, ao final do concerto, repartírmolas entre a xente que estivese ao noso redor para sair dali en manifestación. A veces dices que sí porque piensas que vale la pena que, aunque ellos piensen que te han instrumentalizado, vale la pena que se hagan las cosas, y otras veces dices, este tío lo que quiere es quemarme, este tío lo que quiere es que allá venga la policía enseguida, que yo salga con un puño en alto, que no sé qué alto y tal, y allá, bum, que se haga el follón y que salga el diario. Santiago tiña fama dunha universidade parada, e a argumentación de Raimon era: si a min me pasa algo en Valencia ou en Barcelona, a xente vai me responder, vai sair por aí por mí. Pero se me pasa aquí en Santiago, eu non teño esa confianza. Entón eu non me podo expor a que me montedes un número así. Aparte de cantar el Diguem No, muchas veces he dicho que no a muchas cosas que han insistido a menudo. Yo dic no, diguem no, nosaltres no som d'eixemó, no, diguem no. Este tipo de discusión la tenía bastante a menudo, pero no, la verdad, mi sincera respuesta es que no me acuerdo. Al vent, la cara al vent, el cor al vent. Y canté y de pronto allá caía una especie de lluvia fina y la gente le parecía normal, cosa que aquí se hubiera ido todos, pero allá es mucho más normal lo de la lluvia y no era muy fuerte y canté y después me llevaron por aquí y por allá y charlamos de muchas cosas. Foi un recital asombroso, porque é certo que a autoridade autorizouno, pero eu creo que deberon de quedar repesantes, porque chegar ali ao estadio e ver en catalán versos que cantaba Raimon, diguén no creguín en las pistolas. Dimos conta de que, ainda non era o 68, estábamos cheos de forzas do orden, por como se fora, como se aquí, al lío que se fora a facer, non era un recital, parecía que íbamos a poñer unha bomba. A mesma policía quedou asombrada e a xente que non estaba moi mentalizada desconcertada, porque claro, estábamos afeitos tanto na canción galega como na canción castelá a outro tipo de cousas. Jo vinc d'un silenci. Hay
aquí teníamos la losa de la dictadura, pero cuando ibas por el mundo tenías la sensación de que podían cambiar las cosas. Tenías el Che por un lado, la revolución cubana que empezaba a tomar cuerpo, toda Latinoamérica que se movía, que tal. Bueno, todo eso sabemos que después vinieron todas las dictaduras y todo lo que tú quieras, pero era ese momento que daba la impresión, el Mayo francés del 68, o sea, daba la impresión de que se iba a regenerar, que iba a desaparecer la pobreza, que iba a haber libertades, o sea, que era posible. Y eso dio muchas fuerzas para poder continuar, aunque incluso cuando ya no era posible, o sea, que cuando ya se vio que eso no iba por aquí, vaya. Do paso de Raimón por Compostela queda a lembranza duns centos de persoas que hoxe son avós. Quedan un par de fotos de escenario e unha foto con Perfecto Conde, Carlos Casares, Marisa Melón, Arturo Reguera, Juanjo Reboiras, Chico Ordax. Hai dos detalles nestas fotografías que chaman a atención. Unha é que con Raimón se inaugurou a postura iconográfica do cantautor da época, co seonllo subido sobre unha silla e a guitarra en ristre, e a outra é o estilo Nouvelle Vague do público, sempre elegante, e que sempre, alo menos para as fotos, sacaba o cigarro. E tamén queda un documento curiosísimo, que é a factura dos gastos de imprenta. Nos folletos coas cancións de Raimón, que traducían ao galego naquele momento Carlos Casares e tamén Salvador García Bodaño, gastáronse 11.553 pesetas, un orzamento que non estaba nada mal para a época, o que ven a reforzar a idea de que xa naquele momento o cantautor de Xátiva pois non era un calquera nesto do mundo da música. Benedicto, Viviano, Moscoso, claro, viron a Raimón nunha situación anormal para aquel momento no mundo da música. Un artista, el só, coa súa guitarra, cantando as cancións nacidas das súas propias vivencias. Entón, inmediatamente, copiaron ese modelo. Home, eu querería facer algo deste tipo, non? Así que actúa como un elemento de absorción e de encamiñamento. La canción en España en general era a base de lentejuelas y las portadas de los tíos con un coche y todas esas cosas, un coche rojo, no sé qué y tal cual. Entonces se ve que hay un tío con una guitarra, pues la gente lo escucha, está atento. Y sí, yo creo que eso fue para la gente joven que tenía ansias por eso, ver que era posible, ¿no? Ese modelo que se sustentaba en algo moi propio da época, faino por ti mesmo, coller unha guitarra e tamén trasladar as propias vivencias de un a esas cancións. O meu país é verde, nevoento e saudoso e antergo é unha xente e un chan. O meu país labrego e mariñeiro é un recuncho sin tempo que durme no gallán, que quece na lareira e alonas carballeiras botar rir. É unha folla no vento, alento e desalento o meu país. O 9 de marzo de 1968, a tranquilidade na vida académica viuse interrompida por un incidente protagonizado por centeas de estudiantes, mozos e mozas que ocuparon o edificio central da Universidade na Praza de Mazarelos durante 3 días, ata que foron desaloxados pola policía. Toda a cidade estaba movilizada. A xente do mercado, que rodea a universidade, cando nos pechamos viña cos cestos con unha empanada, con tal, con cousas, con froita, o que tiñan a man, non? Para que tivéramos algo que comer da noite. O sea que nunca tivemos en contra unha cidade. De que se queixaban realmente os encerrados? Onde estaba a semente, a orixen dese descontento? Un reitor quixo poñer couto a representación directa e tivo unhas cantas actuacións de tipo individual contra as liberdades e iso foi o gran motivo de poñer unha universidade a partir de marzo en folga con un peche que durou 3 días. O detonante que o decano de Ciencias, o señor Ocón, négase a pagar o diñeiro dos sindicatos dos estudiantes. E a partir de aí empeza a propagarse
o enfado, a loita hasta chegar desde as manifestacións, as folgas, porque era acción, represión, entonces claro, isto iba engordando a bola de nieve. Xerou a caída de un reitor, a caída de un gobernador civil e por extensión a caída ou digamos a fuxida de un ministro de Educación. As fotos que lles acabamos de amosar son do arquivo persoal de Álvarez Areces. Son das que non saían nos xornais. Son fotos, algunas de ellas, difíciles de encontrar porque yo recuerdo, por ejemplo, algunas al salir de... pues me multaban, iba a la cárcel, tal, cumplía, salía, hacíamos una foto aquel día. Bueno, son instantes que o los tienes tú o desaparecen, ¿no? A cabeza de Álvarez Areces e o sentido táctico para ir por diante dos acontecementos foi moi importante para que houvese un 68 como o que hubo aquí. En moi pouco tempo o Tinin convirtese todos nos damos conta que efectivamente é o home de eficacia, é o home da organización. El PC en el que yo militaba pues no tenía una organización numerosa, tenía eso sí una organización pequeña pero conectada, vamos a decirlo así, con un aparato mucho más desarrollado en otras comunidades españolas, en otras provincias. Entre uns e outros formouse nos meus tempos ali unha base de xente xove que podía ser xente, éramos 3.500 según vin, estudiantes, pois eu sempre calculei unha cifra de estudiantes militantes, ven dunha clase ou de outra, etc., xente comprometida que actuaba de 200 persoas, que son moitas persoas. Nuestra vida era pública, ¿no? Era pública, estaba ligada a la actividad académica y a la actividad política, y yo creo que mostraba una manera nueva de hacer política, ¿no? Ahora, cal era o núcleo onde xiraba toda a información? Nas tabernas e nos cafés. O Gallola foi o cuartel xeral do PC, o Gallola e o 42, o Gallola dos estudantes e o 42, onde había un nexo da vella militancia coa nova militancia. E logo os cristiáns iban ao Cantábrico. Algúns deles estaban sempre vixiados pola policía, outros non. Tiñamos máis mobilidade que a policía, que tiña outras cousas que atender, non? Entón, os cafés, dentro dos cafés, chegaba a outros cafés. De café en café pasaban as informacións. A liberté, longtemps je te gardé, como une perle. Cando foi maio do 68, todos os estudiantes de Santiago estaban na clase, algúns estaban na cadea, e unhos centros, coido con os centros expedientados con prohibición de asistencia a clase, xa a represión xa que era, xa foi moito antes. As protestas de Santiago producíronse 3 meses antes que en Francia, que o famoso Maio francés. O que pasa que o tópico de dicir que Santiago foi un reflexo del Maio do 68, pois é moi poderoso, é a preguiza mental moi grande, moi va a ser un reflexo si foi posterior. Despois do 68 xa nada sería igual en Compostela. Os planos de desenvolvemento económico facilitan o acceso á universidade das clases medias. O número de alumnos matriculados duplícase ata chegar aos 6.000 e na cidade, debido aos aforros dos emigrantes, invístese en novas construcións que propician a creación do ensanche. Moitos estudantes xa non viven en residencias nin en pensións, senón que comparten piso. Houve que aprender a vivir en comunidade, de repente éramos 4 ou 5, a miña primeira experiencia foi pois, no Rudo Franco, con Luis Corchón, con Santiago Lamas, non me acordo quen máis. Entón, aquilo era unha especie de kibuz. No curso 65-66 xa había mulleres alugando pisos en Santiago. O caso de Carmen Nieves, Carmen Beltrán e algunhas persoas máis vivían en pisos de aluguer. Todo eso foi unha escola de relación personal, de aprendizaxe de
relación cas mulleres e as mulleres cos homes e todo isto, non? Foi grande aquelo. O que además as mulleres en aquel momento pues, era prepararlas, o sea, ir á universidade sí porque tiñamos aí, non? Pero era prepararlas para ser unhas boas amas de casa, casar ben, ser boas amas de casa e ter servicio doméstico. Todo isto xa vai creando unha separación dentro do propio sexo. Isto xerou un novo marco de liberdades, de acción individual e ao mesmo tempo un espazo para poder reunirse. Pequeno, pero un espazo de sociabilidad e ao mesmo tempo de conspiración. Yo diría, en términos así un tanto jocosos, que nuestras redes eran los grupos de militantes o de amigos con alguna vietnamita. Unha vietnamita é un instrumento confeccionado artesanalmente para reproducir papéis mediante un cliché previo escrito a máquina sin tinta e que logo se pon sobre unha telilla que unha vez posta tinta e pasando un rodillo por riba vai facendo papéis un por un. Agora vamos explicar aquí un pouco como funcionaban as famosas vietnamitas das que fala todo o mundo e moi pouca xente viu. Vai nos axudar o meu amigo de hai xa tanto tempo de camarada, Xico de Cari. Pois este é un modelo bastante elaborado, porque normalmente os modelos eran máis simples, non tiñan aquí esta especie de caixón, sino que era aquí plano. Pero, en fin, este modelo de caixón habería que meter un taco de folios aquí que ocupasen todos para que o primeiro folio quedase en contacto coa seta. Cando eran marcos simples, pois xa, como isto tropezaba coa outra madeira, xa non había ese problema. Teríamos un cliché no que deseñaríamos con un puntón, que ás veces en Francia chamábamos estansil, porque ali chamábamos estansil, en Francia e en Suiza, pegábase aí, e por esta parte deitábase a tinta, con cuidado, non moita, e despois estendíase con un rolo, como este. E agora poderíamos facer unha demostración, non? Se queredes. Claro. Que che parece? Hombre, a iso estamos. E se facemos a pomba de Picasso, a pomba da paz. Vamos. Ben, vamos a ver que se saca, sí. Hombre, unha capturiña. Juan Pardo folle pedir a Picasso que lle fixera a carátula do disco, non? E dixo, e de que vai isto? Cántame este. Anduriña, sí, home, anduriñas son las golondrinas, sí, eu me acordo. Porque Picasso acordábase moito de cando era neno, cousas que os vellos nos acontece, lembrámonos de cousas de pequenos, e dixo, sí, te la hago, porque yo de Galicia me acordo muchísimo e tal. Bueno, é certo. Mandoulle Picasso o dibuixo, e o dibuixo, se o ves máis que unha anduriña, parece unha pomba. Que ocorre? Que Picasso, en vez de pintar unha anduriña, pintou unha pomba, porque pintou tantas veces a pomba da paz para o movimento comunista internacional, o movimento de la paz, da paz de Praga, que cada vez que tiña que pintar un paxaro salía unha pomba da paz. E entón esa é unha anduriña medio híbrida de pomba. Pero está ali no disco, non todo o mundo pode dicir que Picasso lle pintou, e pintou-llo por galeguismo, por memoria personal de Galicia e da Coruña. Tenía una mirada que me conmovió. Lembraba a Juan Pardo por entón. Le canté Anduriña y Picasso se emocionó recordando los años que había vivido en A Coruña. Sonríe con maldad. Hai
Aínda que cantada en castelán, polo título e pola temática, Anduriña é un bo exemplo de como a canción galega se achegaba cada vez máis ás top list. A primeira versión de Anduriña foi gravada no ano 1968 con Juan y Junior, pero tamén hai que recordar que naquel momento estaba triunfando nas listas de éxito, por exemplo, María Hostiz, con ese famosísimo Na beira, na beira, na beira a tomar, que lo de ollos verdes son traidores. Estaba tamén, por exemplo, outra ilustre veterana, Cristina, co seu grupo Los Stop, unha canción que tamén falaba de Vila García. Incluso había moitos temas de certa resonancia galega con ese grupo instrumental que eran Los Relámpagos. Situados neste punto, pois tampouco importaba demasiado o feito de que Juan y Junior con esa Anduriña pois fora cantada en castelán. Hai cualidades que definen un artista. E unha, moitas veces, é a insistencia, a capacidade de ser recurrente, de intentar pelexar polo que un cree, ¿no? Juan, nacido en Mallorca, pero con mucho espíritu gallego, se considera gallego, representa muy bien en su música dos cosas, la melancolía gallega y la alegría gallega. Cando estaban Los Brincos con Fernando Arbex, él se intentara gravar esa famosa Anduriña, pero a canción a Fernando Arbex parecía así como demasiado triste, demasiado melancólica para o sonido que él quería así implementar nos Brincos. Despois, coa charanga, na época en que Juan y Junior formaban dúo e que prácticamente quen compoñía era Juan Pardo, pois tentou que Junior gravar esta charanga e quedou absolutamente arrinconada. Esas canciones tipo Anduriña y la charanga son totalmente depresivas. Desde la niña que se va del pueblo y todo el mundo habla mal de ella, a ese perdido en el bosque que escucha una charanga, sombrío, brumoso, es decir, refleja muy bien el paisaje. Foi finalmente no ano 1969 cando Juan Pardo conseguiu por fin gravar en solitario esta charanga. Xente que canta bailando e bebendo ribeiro, e unha mociña chorando baixo o castiñeiro. Pero Juan Pardo se retira en el momento en que se da cuenta de que sus canciones no tienen tanto impacto en el público. Me imagino, porque no soy su manager, que le saldrían menos conciertos, es decir, se junta con la crisis general. Es decir, la gente quiere ver caras nuevas. Un camiñante perdido, eu estou ferido, eu sou o teu amigo. Mentres Juan Pardo teimaba por facer valer a súa condición de galego periférico e posicionarse nas top list, o apacible ritmo da vida santiaguesa comezaba a verse alterado. Unha nova xeración entonaba xa os seus primeiros himnos de protesta. Toda historia, máis especialmente se falamos dunha historia xuvenil, precisa dunha banda sonora. A historia deses rapaces que estaban en folga no 68 tamén a ti. O Audeamo Seguitor é dunha coherencia histórica total. Primeiro, é un himno goliardesco, é dicir, é un himno dos estudantes golfos da Edade Media, supostamente, esa tradición anónima. Pero ese himno foi incorporado á Universidade de Santiago por Lois Tobeiro, despois exiliado, cando, en 1923, por Filgueira Valverde, polos xoves do Seminario de Estudos Galegos, que se fixo himno da Universidade de Santiago antes de ser o himno universitario oficial da época franquista. As veces o cantaban porque tiña unha parrafada que decía viva profesores, viva a academia, viva a República, e a xente decía viva la República. E era un pouco a afirmación da autonomía estudantil. Autonomía universitaria, frente aos grises, frente ao poder, non? De maneira que ten unhas raíces moi fondas na tradición estudantil de Santiago. Isto non o sabían os estudantes de 1968, pensaban que simplemente era o himno universitario.
Yo creo que inicialmente el Gaudeamus Igitur fue lo que configuraba, cuando estaban juntas cientos o miles de personas, el sentimiento de pertenencia a algo. Y luego fue sustituido progresivamente por el Venceremos Nos. Cantaban Venceremos Nos, que es el Luisol Aurcán, que fixera a famosa Joan Baez, que teve da tradición obreira negra norteamericana, según teño entendido. Desde logo unha letra de combate traducida ao galego por Xosé Luis Franco Grande e editada en Edixa, un selo catalán que foi o que comenzou con canción moderna en galego. E finalmente cantaba o himno galego, e con frecuencia despois queimábanse exemplares del Correo Gallego porque informaban mal. Esa secuencia recordo moi vivamente de Tela Vista. Eu non era estudante, pero himno galego non, bueno, sí, non sei por que orden, himno galego, Luisol Aurcán en galego tamén, de Gaudeamus Igitur e queimar o Correo Gallego. Na famosa terceira noite, na praza que está frente á fachada principal da nosa universidade, estes 200 homes cantaron unha canción de protesta que non é galega, pero que acababa de ser vertida ao galego. Venceremos nós, que é xa un eslogan. Centos de estudiantes confirmarían o carácter de himno do Venceremos Nós cando cantaron a saída do concerto da nova canción galega na Facultade de Medicina o 6 de abril de 1968, no que foi un acto máis da folga contra o decano do COM. Que cantaron naquela noite terrible e luminosa de Santiago dun mes de abril 200 rapaces heroicos da Universidade de Compostela. Acababa de nacer a nova canción. Óllame, irmão honrado, que acontece con Daniel. Os que o tiñan desterrado agora falan ben del. O palurdo de Almalere da o tendeiro desertor, o vinculeiro da merda disfrazado de señor, o lurdo carcarre frito, o monifate d'antroido, o aprendiz de señorito, marqués de Quero e non poido. O badoco endomingado, xoglar moi pousa fol, o forricas desleigado, o pequeno burgués mol, o devoto do nanismo, o feligres de pesebre, o tolleito de cinismo, o que dá gato por lebre. O rateiro de Peirao, o refurgallo incivil, valense de ti, irmão, pra esconder a casta vil. Escoita puto nefando, criado na servidume, non pasará o contrabando, dice teu noxento estrume. Grotesco escriba sandeu inxertado nun raposo, Daniel nunca foi teu, porque Daniel é noso. E aunque a ti che importe un pito, sabrás que gousas a vida, que estás incurso en delito da apropiación indebida.